traballo en Portugal, na Universidade do Miño, logo vos explico por que se chama así. Son unha aldea que se chama Zacambre. Ten un nome así como exótico, verdad? ¿De qué concello pertenece? Concello de Meis. E como é? Pequena, no medio do monte. No medio do monte. Como o meu. Se conocen todos y todos son bellos. De vacas. Todo agrícola. Agrícola. Millo. Millo. No. Bébese. Leite. Pues exactamente, al viño, o viño. Estudei en Santiago de Compostela. Es un Santiago de Compostela. Sí. Que estivo Lisa? Todos. Todos muy bien. E que máis me gustou de Santiago? A catedral, sí. Que máis? También las festas, que as festas no, pero As ten festas como tradicionais. Non coñecedes a Orquesta Panorama? Sí. En el país de Gloria. E os demais, tedes familia por Galicia? Sí. también tenemos más en Monforte, en Coruña. Perdón, en Monforte tamén, sí. A ver, por onde son? Por onde tedes familia? Dixeste que tedes familia en Galicia, de onde? En La Coruña. Na Coruña. No é Zaro, no é Zaro. A ver, por aquí tamén tedes familia, sí. En Almariñas, Salucense, arriba, moi ben. En Ourense. Na Coruña. Balas de Rey. De Palas de Rei, moi ben. Santa Cruz, moi ben. No é Zaro? Da cidade. Camariñas. De Camariñas, que dice Camariñas. De Vigo. Ellos son de aquí. Do Deportivo da Coruña. Sabedes entón por que se chama a miña Universidade do Miño? Porque está o Miño. Porque está. Onde desembocou o Miño? Sabedes? Pois chamase a Universidade do Miño porque a rexión do norte de Portugal, sabedes que Portugal non ten a organización administrativa que ten España, que está organizado en comunidades autónomas que teñen a súa, como o seu propio nome di, a súa autonomía. Onde está Braga, onde está a miña universidade, está no norte, é a rexión do Miño, precisamente pola súa proximidade co río Miños. O campus de Braga e o campus de Guimarães.